Un pesadelo feito realidade. Despois de máis de 10 anos de loita legal, Ramón Picallo, a súa muller Begoña e os seus fillos de 17 e 13 anos quedaron finalmente sen casa, a que construíron no 97 empregando todos os seus aforros e máis. Agora terán que seguir vivindo de aluguer, como fan dende hai meses, cando lle cortaron a luz e a auga. Dende ben entrada a mañá, xa na zona persoáronse media dúza de patrullas da Garda Civil e membros da Policía Local. Pasadas as 9:10 da mañá chegaba a concelleira de Urbanismo, Irene Aguiar, e tras unha conversa coa avogada da familia confirmábase a orde de derrubo. Momentos antes, a esperanza aínda cabía no grupo de veciños que quixeron estar ali, dende ben cedo, mostrando o seu apoio. Falouse dunha xuntanza dos responsables municipais a última hora e incluso dunha presenza do alcalde que non se produciu. Contra as 9:30 comezaba o movemento e aumentaba o nerviosismo. Pouco antes da chegada da retroexcavadora, aparecía no balcón por sorpresa, mesmo para as forzas de seguridade, un grupo de familiares e amigos. Abaixo seguían os veciños e representantes do Bloque Nacionalista Galego. Non ao derribo, que veña dono! Pese a que a policía local tentou forzar a porta, finalmente a xente non opuxo resistencia e accedeu a abrir por dentro para saír entre a ovación dos que apoiaban fora. Eran as 10:30 da mañá. A familia o que pretendía era que se chegase a un acordo con respecto á indemnización antes de proceder á demolición. O Concello non consideraba que eso fose viable e entón esperemos que agora, unha vez que a casa este derribada, que xa non teñan esa excusa nin ese argumento, que indemnicen, porque evidentemente si esta casa tiña unha licencia e agora está demolida, aquí alguén cometeu algún error. A familia insiste en que o condenado é o Concello, que lamentan non quixo botarlles unha man. O Concello se pechou en banda, o alcalde lle bota a culpa ao secretario e o secretario non nos recibe, ou ata agora xe non nos recibiu nunca. O alcalde nos di que non nos quere recibir, non sei se é certo ou non.